Os 199 escolares do CEIP Seixalbo sométense a un horario que comeza ás 10 da mañá e remata ás 5 da tarde. Este horario se complementa con actividades extraescolares despois das 5 e se adianta ás 7:30 da mañá co servizo de acollida temperá. Estes escolares comen entre as 2 e as 3 da tarde, logo teñen unha actividade extraescolar para volver ás aulas de 4 a 5. A toda vista non parece lóxico este parón de 2 horas para volver logo ás aulas. O tema dos horarios para unha mellor conciliación familiar e escolar veuse tratando xa na provincia, con anterioridade, en varias ocasións, cando diversos centros educativos públicos tiñan condicionados os horarios polos autobuses escolares. Parece pois inevitable que o debate non pase por cuestionarnos por que a Xunta de Galicia prorrogou durante 10 anos ata 2020 as concesións do transporte escolar. Tendo en conta que o sistema educativo público e convencional non aboga por sistemas pedagóxicos alternativos, alo menos na primeira etapa educativa dos nenos e das nenas, sendo así deberíamos tratar de garantir que teñan un tempo de calidade nos centros escolares e fora dos mesmos, con horas de xogo, horas para actividades extraescolares e tempo para estar coa familia.